Están 18, 20 provincias en folga xeral, totalmente paradas, e non sale nada. Non mirades nada, en ningún lado. Traballadores e traballadoras das contratas de Telefónica Movistar, en folga desde o pasado día 14, concentráronse diante do Parlamento co obxectivo de demandar que a Consellería de Traballo se involucre perante a continua agresión aos seus dereitos laborais. Esta medida, convocada desde a CIGA, ten lugar despois de anos aturando a degradación constante das condicións de traballo e salarios á baixa por mor dun perverso sistema de subcontratacións en cadea e salarios por puntos auspiciados pola multinacional española. As contratas exixen desplazamentos por todo o territorio, con xornadas de 11 e 12 horas diarias, tamén fins de semana. Porén, denuncian que con todo isto non cobran sequera o salario legal do convenio e a maiores deben pagar o gasóleo e comidas. Alén diso, as empresas trampean as nóminas, descontando o diñeiro do salario como anticipos que non se cobran. Cando un mes non se acada a produción mínima por culpa dos desplazamentos ou moitas avarías, redúcense estas cantidades nos meses seguintes. E todo isto non vai repercutindo hasta que explotamos. Neste momento temos contratas, os meus jefes teñen as súas subcontratas, que a nos pagan a 7 puntos e pico o avería ou a instalación, pero a la vez montan as súas contratas e lle pagan a 5 puntos. Es intermediario se quedan con eses cartos. Ten os chavales, hai chavales na calle, ou teniendo, miramos nóminas como Antolín, de 600 euros e sancións de 150 euros por detrás. Así, sin máis. Facendo 12 horas diarias, traballando sábados, domingos, eses chavales todos que mirades por aí vestidos de azul, que son un deles, e Basilio tamén, que nos chamaban privilexiados. Privilexiados son os que están al día de arriba, non os ningún. O colectivo de operarios, que lamenta o prexuízo que pode supor para usuarios e usuarias, demanda a solidariedade popular coa súa causa. Así, entrevistáronse co grupo parlamentar do BNG, que levará á Cámara unha proposta para que a Consellería de Traballo impida as prácticas antiobreiras que estas empresas están a levar a cabo desde hai anos. Telefónica obtivo uns beneficios próximos aos 4.000 millóns de euros o ano pasado, grazas, entre outros factores, á sobreexplotación dos traballadores e traballadoras das contratas.